davanti a quella smorfiosa con gli occhi dipinti che tutti quanti fan bailare lasciandomi a guardare. Che rabbia mi fa, che rabbia mi fa. E datemi un martello. Che cosa ne vuoi fare? Lo voglio dare in testa a chi non mi va, a tutte le coppie che stanno appiccicate, che vogliono le luci spente e le canzoni lente. Che noia mi dà, uffa, che noia mi dà. E datemi un martello. Che cosa ne vuoi fare? Per rompere il telefono l'adopererò, perché se tra pochi minuti mi chiamerà la mamma, il babbo mai sta per tornare, a casa devo andare. Uffa, che voglia ne ho, no, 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 che voglia ne ho. Un colpo sulla testa a chi non è dei nostri, e così la nostra festa più bella sarà. Saremo noi soli e saremo tutti amici, faremo insieme i nostri balli e selfie lalligalli. Che forza sarà, che forza sarà, che forza sarà, ah, na, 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 na. Che forza sarà, cica. On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos vœux, les images, les querelles du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Resté seul dans son coin, nos démons animés, perdus dans nos dessins, sans couleur défoncée, on aurait pu choisir le pardon, essayer une autre histoire d'avenir que de vouloir oublier. Prenons-nous la main le long de la route. Pois aquí non está. A que nos citou aquí foi ela. Na mensaxe estaba en clariño. Chicos e chicas, teño algo moi importante que decirvos. Quedamos para unha reunión urxente no sitio de sempre e hora de sempre. Repito, non faltedes, é moi importante. Ágata Gutiérrez. Pois aquí estamos todos menos ela. É super puntual. Seguro que tarda media hora en chegar. Pois eu non estou disposta a ralar a que xa tía se digno vir. Niño, mañá teño un cumple pola mañá e eu non quero deitarsa. Pois eu tampouco quero estar aquí esperando por ela como un pasmarote. Eu dende logo non lle chamo. Se quere vir, que veña. E que nos conte iso tan importante que ten que dicirnos. Ainda que a mí realmente importe un pito o que me diga esa tía tan... E ademais non teño saldo. Pois que sorte, eu non teño nin móvil. Eu tampouco. Eu tiño, ata que suspendí matemáticas que nos pais quitaron. Eu teño, pero a veces non sei para que serve se non teño saldo. Para terse controlada, así que os pais poden chamarche a hora que queren e saber en todo momento onde estás. Sí, porque ademais ten unha aplicación de GPS ou como se chama, que se pode localizar se non se quere chamar. Que o GPS é como un señor que sabe onde están todos os móviles. Sí, sabe, pero a veces deixo escondido nos vestiarios nun lugar segredo. Cando pensan que vou ser de baloncesto e vou por aí coas miñas amigas a meternos de roupa e a meterme por lugares prohibidos. E se te chaman? Dígolle que estaba xogando ou non me iba a chamar. E cando chego a casa mollo a fronte e o pelo na fonte que está antes para que parece que estou xogando. Oh, Judith! Como ya digo, non te axudo nunca máis cos deberes. Deixarvos de lerles. Seguro
como se tirou por un barranco. Non seas bruto. Bueno, non, quero dicirle que non me importa onde este. A verdade é que é un pouco raro. Con esas gafas tan extrañas que ten e esa forma de andar. O cando aparece todos os luz con un invento novo que fixo, que ninguén sabe para que serve. Sí, como esa frase que escriben en todos lados. Solo aquello que eres has de ser e aquello que non eres, non. E onde aprender? Escribeu non escritor. Que listo, se escribiu tuvo que ser un escritor. Pode ser outra persoa. Os fontaneiros, por exemplo, non escriben. Ou os zapateiros, ou os que limpan a rúa. Como se chaman? Limpador, barrendeiro, pois iso. Eu non entendo. A camada. Os barrendeiros. Non entendes os barrendeiros? Vos estás todos mal da cabeza, non entendes a frase. Pois abres entendedeiras. Agora que non está, todos os podes a falar mal dela. Pois a mí non me parece tan mala persoa. É un pouco extraño. Iso sí, pero no fondo é unha boa rapaz. Sí, cando dorme. É porque vestías sempre de mí. Porque os seus papás son enterradores. Vea, sí. Non sei, era broma. Ti tamén asustaste por nada. E nós estábamos aquí esperando por ela, pero seguro que ela non está esperando por nós. Iso non sabe. Que seja raro non significa que seja mala persoa. Mala non será, pero dende logo é diferente. Está claro. É porque é diferente. Ti tamén é diferente. Por qué? Que esa roupa que levas non é precisamente elegante. Eu visto como quero, chaval. E se tens algún problema, aguanta. É verdade, todos nós podemos ser como queiramos. Mentres non lle pagamos mal a ninguén. Xa, pero andar sempre coas medias rotas como anda ela. Coa camisa espiañada, as medias rotas e unha sonrisa na boca. No lugar onde se esvaecen as miradas e flui a vida sen agardar por ninguén. Aí está a beleza da sencillez, do libre de espírito que predica a diferencia e o respeto entre as persoas. Que bonito, inventaste agora. Sí, vou apuntar para que non se me esqueza. A mí tamén me gustaría decir cosas como ir. Tens que deixar a tua alma e o teu espírito libre para que fluyan as palabras polo teu corpo sen estar. Para que as musas se inspiren! Musas do Olimpo, acudid a min! Non, acudid a min! Mirade, teño unha idea, porque un grupo non vai mirar no outro lado a ver se está e outro grupo quedamos aquí a ver se aparece. Vale, quen quere vir conmigo? Pois vamos! Bueno, esperamos un pouco, sabemos que non ven, marchamos. Eu teño que estudar, e ademais, explicaron un xogo novo para a Play. Estou deseando chegar a casa e probalo. Non sabía que xogabas a Play, pensaba que ti o único que te gustaba era bailar. Bueno, o que máis me gusta no mundo é bailar, pero tamén me gusta facer outras cousas. A ti seguro que tamén te gusta facer outras cousas que escribir. E ler? Pois sí, contemplar a natureza, os animais. Pois a mí, irme de juerga por aí é viaxar. De maior vou visitar todos os países do mundo. A min iso tamén molaría mogollón. Ir ás montañas máis altas. Os océanos máis profundos. Ler todas as novelas que se escribiron no mundo. Pero iso é imposible. Lila, estamos soñando. Tens que deixar voar a tua imaginación. A min gustaría actuar nos teatros máis grandes e maravillosos do mundo. Gracias, gracias. Revisar con espadas para rescatar o príncipe azul das garras do dragón. Visitar todas as discotecas molonas e bailar toda a noite ata o amanecer. Como se vos fai a ollo? Estábamos soñando de espera. Iso está soñando sempre. Baixamos a de tres. Sí. 1, 2 e 3. E ti que faz aquí? Pois te sin dicir. Os outros están por aí buscando agua. Mirade, teño unha idea. Mentre esperamos a que esa Panolis ven. Ágata, que manía de meterte con ela. Non me meto con ela, é a verdade. A verdade, invéntala ti, porque sempre tens que ter a razón. Vai, eu non sei agora por que te pon no seu lado. Levamos aquí non sei canto tempo agardando por ela e ainda non apareceu. Eu creo que é un pouco normal que me enfades, digo eu. Que te enfades un pouco, vale, pero non que te poñas a insultala. Non me fastidies, só lle chamei Panolis. Panolis non é sinónimo de guapo precisamente. Se eu te chamo Panolis, a ti seguro que non te ha de parecer tan ben. Mira, tía, tes algún problema comigo? A ver, Gago, que idea que tens para que non nos aburramos como os? Pois intercambiar as nosas personalidades. E cando veñen os rapaces, a ver se dan conta do que estamos facendo. Pero agora que veu Nacho, como nos vamos intercambiar por un home? Pois intercambiándonos, eu pido que ser Nacho. Non. Eu non quero que ninguén se intercambie por mí. Bien, home, anímate, xa que estamos aquí todos aburridos esperando xa para... Tía,
unha broma aos rapaces. Escoitade, vamos a fingir que facemos unha obra de teatro. Estamos representando a función aquí mesmo, e este é o noso escenario. Enténdese, é que cada un de nós facemos un personaxe distinto. Así sí que mola. Por que non facemos unha desas paradas vegas que nos falan na escola? Non, que son super aburridas esas cousas. Falan de Deus. É iso, e demais nunca entendo nada. Por iso eu tampouco, pero vámonos facer super exageradas fixindo todo o tempo. Ah. Así botámonos unhas risas. Vale, xa vou pillar. E falamos así, super afectadas. Pero non sabemos se unha desas paradas graves que nos falan na escola. Creo que teño na carpeta da clase de onte. Pero necesitamos narradores e actores que interpreten. Mirade, aquí está a lenda de Medusa e Perseo. E isos quen son? Os dous. Agora te explico. Teño dos follas iguais, podemos ser dous narradores e o resto actores. Eu pido unha narradora. Pero primeiro temos que montar a escena. E falamos co público que está aí, como se non houbera a cuarta parede. Sí, veña, vamos montar a escena. Veña. Y los héroes hace mucho vivían en la región del Monte Atlas unas mujeres espantosas, conocidas con el nombre de gorgonas. La más terrible de ellas se llamaba Medusa. De la cabeza de Medusa, en lugar de cabellos, salían culebras vivas. ¡Ah! Y cuando Medusa veía cara a cara a un hombre, a un perro, a un ser vivo, el hombre y el perro y el ser vivo se quedaban convertidos instantáneamente en estatuas de piedra. A lo largo de los años, muchos héroes valientes y bien armados habían venido a la región del Monte Atlas para matar a Medusa. Ninguno había podido matarla. Por todas partes se veían guerreros y más guerreros en actitudes diversas, pero inmóviles y tiesos porque eran ya estatuas. Entonces vino Perseo, hijo del dios Júpiter. Perseo sabía qué peligrosos eran los ojos de Medusa, pero venía muy bien preparado. Tenía una espada encorvada, filosísima, regalo del dios Mercurio. Tenía un escudo muy fuerte, hecho de bronce, liso como un espejo. Y tenía también unas alas que volaban solas cada vez que él se las acomodaba en los talones. Llegó pues volando, pero en vez de lanzarse contra Medusa, se quedó algo lejos, sin preocuparse más que de una cosa: no mirarla nunca cara a cara, no verla a los ojos por ningún motivo. Y como era necesario espiarla todo el tiempo, usó el escudo de bronce como espejo y en él observaba lo que ella hacía. Medusa iba de un lado para otro, esforzándose en asustar a Perseo. Gritaba cosas espantosas y las culebras de su cabeza se movían y silbaban con pero nunca consiguió que Perseo la viera directamente. Cansada al fin, Medusa se fue quedando dormida. Sus ojos terribles se cerraron y poco a poco se durmieron también sus culebras. Entonces se acercó a Perseo sin ruido, Empuñó la espada y de un solo tajo le cortó la cabeza. Que hai facendo Satania? Non ves que estamos facendo unha parada dunha lenda grega? De que vai? É a lenda de Medusa e Perseo. Eso tamén a teño no cu. Nós tamén queremos xogar. Pero xa remata así. Pois vamos a facer unha segunda parte. Vale. Tiña unha idea. Afinal, Perseo non mata a Medusa. Enterra no castelo. Nós somos os seus guardas, vale? Vale. Entón Medusa quedou encerrada no castelo de Perseo, custodiada por 8 feroces guerreiros que manteñen ali Perdone que vos interrompa, pero vos non foches mirar a ver se estaba a gata por aí. Sí, pero non me encontramos. Ademais, están todas as portas pechadas. Entón Medusa ao verse en un momento, como que están todas as portas pechadas? Iso digo eu, quen as pechou? Se estamos aquí encerrados, nunca poderemos
que vayamos nós, vides? Sí, vamos. Que che pasa? Se quedamos aquí encerrados, non vou a ver a miña mamá nunca. Escoitade todos. A ver, Samantha, deixa de chorar, que seguro que imos a ir daqui. Non, pero que? Xa faremos mellor xa mirar algún lugar para escapar. E se non, pómonos a berrar tan forte que nos van a escoitar ata na lúa. Francesca, o noso son é imposible que chegue ata a lúa. Como un moto pode chegar a pasar nestas paredes. Bueno, tamén se miras por el lado do bo, se quedamos aquí encerrados non teremos que facer máis niveles. Nada máis pasarías no guardar máis profesor. Tamén hai dos profes que non os volvo a ver na miña vida e non me importaría nada. Pois a mí gustaría estudar moito. E se quedo aquí, nunca aprenderei nada. Oh, que aburrido, pero aquí non poden xogar a play. Ímonos a aburrir como hostia. Bueno, temos que usar a nosa imaginación. Con a imaginación podemos facer calquera cousa que queiramos. Podes romper calquera barreira que se poña por diante. Sí, estou de acordo contigo. Con esa imaginación podemos conquistar o mundo inteiro. Vale, pues vamos a xogar que son a capitana dun barco a base dos seus mariñeiros e mariñeiros que traballas comigo. Vale. Vale, pero que é? De pesca ou dos que transportan mercancías? Eu son a capitana dun barco pirata, chaval. Vamos, mis marineros! Aí non vou a cara dereita! Outra cara esquerda! Ei, un momento, para os barcos piratas non teñen remo. Pero como facemos un barco? Pois con estas sillas. A ver, todas nas súas posicións. Remo! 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 Capitana, eu estou canso. Por que non encendemos o motor? Si, eu Francesco, digas a capitana pasa. Bueno, vamos estar. Eu non sou máis. Isto de remar é moi aburrido. Sí, e tamén estou cansa, e ademais teño fame. Jo, que rollo, pois se estaba pasando. Genial. Home, non te fastidies, ti que estás nos mariñeiros, se pagan o traballo duro. É verdade, eu agora quero ser o capitán. Jo, eu son a máis pequena do grupo. Eu creo que debería ser eu a capitana. Oh, este xogo é moi aburrido. Eu quero ir para a miña casa. Eu tampouco quero xogar máis. Pois temos que inventar ese xogo. Non, eu quero ir para a miña casa. Pero non te lembras que estamos encerrados. Sí, facer o que queiramos é divertido, pero agora teño fame. Temos que esperar a que cheguen os maiores a ver se se atoparon algún sitio para poder sair. Eu non sei se serei capaz de aguantar. É hora do bocado. Jo, por que a Ana nos queran cenar aquí? Porque está enfadada con nós. Mas eu non lle fixe nada. Si que lle fixete, sempre te estado rindo dela, así que non me fastidio. Por rirme dela tampouco non lle fan. Ademais, é unha nena moi rara. Si que lle faz mal, Pois si non te sabían de ti. É verdade, todos nós non podemos rir de ninguna persoa por moi rara que nos parezca. Nós podemos rir de todo o mundo, xeso como xeso. Vale, facemos unha promesa, non burlarnos de ningún neno, nena nunca. Si estou de acordo, cuidamos todos os nosos mans. Vale. Se saímos daqui prometernos non burlarnos nunca de ninguén. A de 3. 1, 2, 3. ¡Prometido! Que facedes? Estamos prometendo non burlarnos de ninguén. Nós tamén fixemos esa promesa, todos xuntos, aí atrás. Intentamos romper unha fiesta para sair daqui, pero é imposible. Sí, estamos esgotados. Imos quedar aquí para sempre. Bueno, entón fixemos algo moi importante. O que? Prometer que non nos ia burlar nunca máis de ninguén. Xa, pero de que nos serve se nunca poderemos sair daqui? Sí, de que nos serve? Ei, unha mensaxe!
conta do malo que é burlarse da xente e despreciar os demais só por ser diferentes. Desculpade esta pequena broma, pero quería que sentirades iso nas vosas propias carnes. Hai unha porta aberta que é a principal da sala. Chao, espero que aprenderades a lección. Chachi, vámonos todos! Xa, pero como sabía ela que fixéramos toda esta promesa? Estabas compinchado. Pois aí vos quedades. Traversant mon destin, sans plus aucun doute, je vois et ce n'est rien qu'une question d'écoute, d'ouvrir en nos petites mains, coûte que coûte. Bravo! Bravo! On n'a pas de regret de séparer de nous les fiertés du vent, sans pouvoir se mettre en bleu dans nos yeux transparents, que nos chaussures, nos dents impossibles derrière, nous le ramener, prenons-nous la main. Bueno, moitas gracias a todos. É un placer estar aquí. Moitas gracias a todos por vir. De verdade, moitas gracias, nenos pequenos, por este ano tan maravilloso, dando vos clases, todos os nenos estupendos. Quero vos. On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos vœux, les images, les querelles du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Resté seul dans son coin, nos démons animés, perdus dans nos dessins, sans couleur gris foncé, on aurait pu choisir le pardon, essayer une autre histoire d'avenir que de vouloir oublier. Prenons-nous la main le long de la route, choisissons nos destins, sans plus aucun doute. J'ai foi et ce n'est rien qu'une question d'écoute, d'ouvrir grand nos petites mains, coûte que coûte. On n'a pas pris la peine de se parler de nous, nos fiertés tout devant, sans pouvoir se mettre à genoux.